Bueno, e unha vez máis, dentro do peor, que son os lumes, tamén sai o mellor, que é a axuda da xente. Seguro que moitas e moitos de vos, desde onde nos estades vendo estes días, estades vendo precisamente cartéis pegados ou chegamos por redes sociais pedindo axuda para enviar ás zonas máis afectadas polo lume. Máscaras FFP2 e FFP3, as cirúrxicas non valen, luvas, lentes de protección, pero tamén auga embotellada ou tamén alimentos non perecedoiros. Pois ben, hoxe facémonos unha pregunta. Quen pide esta axuda e como fan para que chegue exactamente a quen máis a precisa, as zonas máis afectadas? Hoxe comprobámoslo en Santiago de Compostela. As mostras de solidariedade das persoas din que aparecen cando máis se necesita. Por exemplo, algo que está a ocorrer agora cos lumes aquí na nosa terra en Ourense e en Lugo. Que fai falta para aquelas persoas que perderon todo ou parte ou que contribúen na súa extinción, na deses lumes? Atención, por exemplo, alimentos, sobre todo os non perecedeiros, tamén máscaras de protección FFP2 e FFP3. É moi importante, dignos, todos aqueles elementos que poidan ser necesarios para apagarmos un lume. Botas, luvas, protectores faciais. Imos a unha tenda que recolle material. Pues aquí nos estaban trayendo guantes de protección, gafas para que no les salte el fuego ni las chispas de los incendios, sí. Mascarillas de FP2. Vemos alimentos, entre ellos, por ejemplo, vemos leite, ¿no? Sodes un punto de recepción, digamos, de esa solidaridad, ¿no? Sí, sí, más o menos sí. Nosotras lo que intentamos hacer es directamente nosotras ponernos en contacto con alguien que lo esté organizando allí. Oxe, creo que tendes máis a mirada posta en Quiroga, creo. Sí, porque el lunes cuando hicimos toda la recaudación, que salieron 2 furgonetas y un coche lleno de cosas, fue directamente a Viana do Bolo. Y ahora que sabemos que están un poco más controlados, sí que nos pusimos en contacto con otras personas que estaban a lo mejor en Quiroga o en Rúa, para ver si ellos el día de hoy necesitaban otras cosas. Fernando, boas. Moi boas. Vexo que estás a clasificar a parte máis importante, non? Todo importante, non? Pero sí. Apósitos, non? Que tes aquí? Colirio, crema para as queimaduras... Esta. E é nisto onde agora temos unha prioridade se queremos axudar. Se queremos axudar, sí. Esta mesma tarde veñen uns rapaces que son de Laza precisamente e que xa se o levan para lá e alá eles o distribuirán. Vos tamén chegastes nun primeiro momento a ver se imos alá, pero despois decidistes... Sí, decidimos que mellor que o gestionaran eles de alá, que están eles alá e eles saben como está a situación e como podemos ou non podemos actuar e axudar. Notas que sí, que despertamos a nosa solidaridade rápido estes días? Sí que lo noto, pero sí que es verdad que hasta que no te toca o hasta que no le toca a alguien que está cerca tuyo, no lo vives tanto. Por mucho que digamos que somos súper solidarios, hasta que no ves eso, no te mueves. Todo ben, pero lembramos onde temos a prioridade, de se queremos axudar. Pois eso, o que nos están a comunicar é eso. Seguimos con colirios, mascarillas, cremas para queimadura, guantes, todo ese tipo de material un pouco sanitario que vai facendo falta. Estamos en la plaza de Cervantes, ya vais a ver los carteles porque se ven ya desde fuera. Comida, agua y leche ahora mismo están súper desbordados. Sobre todo necesitan gafas de protección, guantes de protección, equipos de protección que podáis saber en ferreterías contra el fuego, de soldadura o lo que sea. Colirios, vendas, medicamentos que tengáis por casa que os esté sobrando. Vaga de solidariedade para coas persoas que colaboran na extinción, tamén para os veciños que sofren, entre eles tamén eses gandeiros que precisan axuda para seguir dándolle de comer ao seu gando. Rolos de erva seca e alpacas para todos os gandeiros afectados polos lumes.